Hoxe celebramos as sextas jornadas de Educación para a Cidadanía Global e Educación para o Desenvolvemento. Forman parte, están propostas como unha acción dentro dun proxecto que temos de investigación en EPD, que temos en colaboración ca Universidade da Coruña. Nas jornadas de hoxe tratábase de ofrecer ao alumnado un espazo para expoñer os seus traballos, o que estiveron traballando ao longo do proxecto, e tamén para que poideran facer unha viaxe, unha ruta, un percorrido a través de distintos valores, actitudes e comportamentos solidarios que queríamos transmitir hoxe. Tiñamos unha serie de roteiros ou puntos informativos protagonizados fundamentalmente polo alumnado e profesorado colaborador no proxecto. Tiñamos, por exemplo, alumnado do grado de Educación Social da materia de Educación Ambiental, que nos expuxeron un laberinto sobre o cambio climático si hai saída, para concienciar un pouco sobre a importancia da sostenibilidade ambiental e demais. Es un laberinto con las posibles consecuencias y efectos que puede causar el cambio climático y cómo podríamos modificarlo para poder hacer un mundo mejor para todos. O que fixemos foi falar en positivo sobre o cambio climático. É o problema global máis importante na historia da humanidade, eu non dubido disso, e só nos dan información en negativo. Tiñamos alumnado de Educación Primaria que elaboraron ao longo do curso unha serie de haikus, poesía xaponesa, con contido afín á educación para o desenvolvemento, aos valores que queríamos transmitir, sobre todo tipo de denuncia e demais. Los haikus son composiciones de 3 versos que tienen temática, el origen es una temática de la naturaleza, pero hoy estamos trabajando en la ciudadanía. Xente mismo que fixo haikus en japonés, unha compañeira, e moitos chamaron a atención, por exemplo este que foi feito por unha nena de terceiro de primaria, nun práctico dun compañeiro, a natureza sagrada para todos, que gran mentira. E foi un dos que máis chamou a atención. Tiñamos tamén un espazo co alumnado de Educación Infantil que traballaron tamén con Agareso, temáticas da comunicación social e audiovisuais. Entón, o que elaboraron, o que fixeron ao longo do curso foi traballar arredor dunha técnica que é a stop motion. Entón, nos ensinaron un pouco en que consistiu ese traballo, nos puxeron os vídeos dos traballos que elaboraran e demais. Logo tivemos tamén exposicións arredor da comunicación, da educación social e medios de comunicación para o cambio, na que elaboraron vídeos de publicidade, houve diversas temáticas, pero sempre cos medios de comunicación como elemento, como fío conductor. E logo, por outro lado, tiñamos a parte das organizacións, na que está a OCV, a Oficina de Cooperación e Voluntariado, que estiveron facendo varias actividades. Eu son da Oficina de Cooperación e Voluntariado da Universidade, agora mesmo están aquí detrás o grupo de sensibilización, que é un grupo que temos que traballa especificamente en educación para o desenvolvemento, con dinámicas para sensibilizar os seus propios compañeiros, e hoxe están traendo unha dinámica sobre a Illa de Pascua. O que pasou en realidade, a temática trata sobre biodiversidade. A Agareso, a Asociación Galega de Reporteiros Solidarios, con a exposición e un vídeo sobre os seus proxectos de educación para o desenvolvemento e cooperación. E finalmente Solidariedade Internacional, que tamén un pouco estábamos dirixindo ao alumnado para que poida percorrer os distintos roteiros e facendo tamén unhas dinámicas sobre a importancia ou a repercusións dos nosos xeitos de consumo. É a primeira vez que facemos unhas xornadas en formato feira. Entón, era ilusionante, foi ilusionante tanto para o alumnado como para as organizacións como para o profesorado. A verdade é que eu creo que non podíamos ter mellor fin de curso, ou máis ben fin de festa, porque non só axudamos a que o alumnado se conciencie dos problemas que existen na nosa sociedade, sino que ademais fixeron unha serie de traballos que están moi orgullosos de ensinarlle a todo o mundo estes días, e a ilusión co que o fixeron.
Ha estado muy interesante, a mí me han gustado mucho. Moi ben, é que a verdade é que as xornadas foron increíbles, sobre todo cando traballas en equipo e traballamos todos no que nos gusta e menos traballo. A verdade é que tuvemos un montón de xente, non nos esperábamos a cantidad de xente que tuvemos, para a vista, bueno, aquí temos moitos exemplos e nada máis, increíble, de verdade. Moi contenta, é bastante dinámicas e ao final aprendías. A sensación é ver a un alumnado moi implicado, tanto facilitando a exposición dos seus traballos, como o alumnado receptor tamén, non? Moi implicado, porque ben, que estes que están facendo aquí, desperta esa curiosidade, non? Creo, sin duda, que foi unha boa experiencia, porque participou moita xente, que iso pode ser un indicador, pero fundamentalmente por o ambiente que xenerou, non? Non había horarios, cada quen podía aproveitar mellor o seu tempo, xestionalo e o facían en grupo. E iso fixo que fose así unha xornada moito máis lúdica, máis dinámica e, sin embargo, que aprenderon. O sea, que me parece que é unha excelente experiencia.